Nos transmiten a impresión de que o número de casos que foron detectados como positivos tanto no cribado como nos días previos a eses cribados no colexio da Barquiña e no Xaime Balmes van evolucionando favorablemente. A varios deses positivos fixéronlle xa a segunda PCR e dou negativa a mesma, co cual se presupón que ao longo dos vindeiros días vai ir disminuindo progresivamente o número de casos. O feito de tomar a decisión de manter un maior aillamento entre os rapaces e o peche de algunhas aulas ten como consecuencia que disminuye a incidencia e que aparte dábase a circunstancia de que como coincide nunha etapa con varios festivos, algunha ponte polo medio e demais, pois prácticamente ata o xoves da semana que ven non perderon actividade escolar, son escasos os días de actividade escolar que iban a reducir eses alumnos e, por tanto, enténdese que é unha medida máis axeitada de cara a disminuir a incidencia. Por esta razón, vendo esta previsión favorable, cunha progresiva diminución dos casos, o Concello decidiu manter polo de agora a programación deseñada de cara ás próximas datas de Nadal. Dende o Concello, as actividades que estaba previsto celebrar de cara ao Nadal vanse a manter e establecemos un protocolo máis restrictivo que o que ven sendo habitual, incluso por cautela en algunha das actividades que se van a desenvolver no Coliseo Noela ou en distintos puntos da localidade, pois vaise manter un criterio de aforo similar ao que se utilizou durante as restriccións da pandemia. Aínda así, o alcalde apela á responsabilidade e a seguir extremando as medidas de protección. Pedimos aos veciños que sigan comportándose dun xeito responsable, que en todas aquelas actividades que participen pois traten de usar a mascarilla e de respetar as distancias de seguridade. Esperamos que se ese comportamento sigue sendo o razoable que foi a toda agora, pois que a situación se poderá normalizar e que podamos chegar ás datas navideñas nunhas circunstancias favorables para poder desenvolver esa actividade normal con relativa normalidade.